Grazas a unha subvención concedida pola Consellería de Economía, Emprego e Industria, o Concello de Muros, xunto co de Carnota, desenvolverá un obradoiro de emprego denominado Naraio Xuvenil. O proxecto no que se mestura formación e emprego terá unha capacidade para un total de 15 alumnos traballadores, con idades comprendidas entre os 16 e os 30 anos. Estará dedicado á atención sociosanitaria e limpeza de espazos abertos e industriais. Levábamos tempo solicitando e sendo-nos denegado, entón nesta ocasión nos foi concedido, o cual é moi boa cousa para Muros e Carnota, porque é un obradoiro que solicitamos conxuntamente os dous concellos, Carnota e Muros. É un obradoiro que vai permitir que durante 6 meses 15 persoas se formen en axuda a domicilio e limpeza de espacios públicos e limpeza industrial. Isto permitirá non só que estas 15 persoas teñan ingresos durante 6 meses, senón, sobre todo, e que é o importante, que se formen para poder acceder máis facilmente a un traballo e ao mercado laboral, non? Entón, bueno, esperamos que sea de proveito, que as 15 persoas que van a ser repartidas entre Carnota e Muros, que lle sexa de moito proveito e que signifique non só que traballen 6 meses, senón que unha vez rematado este obradoiro de garantía juvenil, estas persoas que, por certo, teñen que ser menores de 30 anos porque é de garantía juvenil, solicitamos os dous e o que nos concederon foi este, pois esperemos que unha vez transcurridos os 6 meses teñan acceso a un posto de traballo gracias a este obradoiro de garantía juvenil.